Bueno, moitas gracias á Asociación de Veciños do Val do Fragoso por cursar esta invitación á Esquerda Unida, unha forza que non somos convidados de pedra o debate sobre o futuro das caixas e o futuro do sistema financiero, porque somos unha forza que participa nese debate e participa, aparte unha loita enconada, porque nos defendemos un modelo moi diferente en moitos casos, non? Para nós, o debate que en sí, o debate que encerra isto, non é o debate sobre a fusión das caixas, senón que a fusión das caixas é a consecuencia dun proceso de longo recorrido, pero que cristalizou, sobre todo a partir do ano 2008, que é a crise financiera do sistema capitalista mundial, é dicir, algo que anteriormente viviu o sistema financiero norteamericano, despois viviu o sistema financiero europeo e cristalizou, pois, no que todos sabemos como que se chamamos a crisis, que é multipolar, pero que realmente onde empezou e onde se empezou a artellar o grave do problema foi no sistema financiero, non? Para nós, entón, a fusión das caixas, que non é un problema de ámbito galego, é un problema que está vendo en todos lados, nos temos serios problemas nas caixas do sur para artellar ese proceso, as caixas que están tamén no Levante intentando levar a cabo un proceso de fusión, hai unha realidade tamén enconada, e, polo tanto, cando se vai a pelos da unidade dos partidos, eu creo que está ben a unidade dos partidos, en procesos de fusión, pero obviamente hai un componente político detrás e a visión do sistema financiero que ten a esquerda, pois seguramente non será a mesma visión do sistema financiero que ten a dereita, non? Dito iso, nos pensamos tamén que o debate hai que centralo en que é unha caixa de aforros, explicarle a xente cal é a diferencia entre unha caixa de aforros e un banco, por que a banca dende fai moitos anos, e sobre todo cando os procesos son de crise económica, intenta que as caixas de aforro desaparezan. Na primeira legislatura do goberno de José María Aznar, a Asociación Española Banca fixo un órdago brutal para que se privatizaran todas as caixas. Por qué? Porque realmente as caixas son case o 50% dos depósitos bancarios do país e case o 50% dos créditos hipotecarios que se conceden no Estado español. Co cal asistimos a que iso, hai dous grandes sectores que o sector privado sempre quere entrar, que son a sanidade pública e a banca. A banca sistemáticamente se conseguiu parar precisamente porque as caixas de aforros teñen un control ou un semicontrol público a través dos partidos políticos, a través dos sindicatos, a través de las diputacións, pero o que sí é real é que en unha situación de crise a banca descapitalizada o que está intentando facerse é con gran parte deses fondos dos aforros, dos jubilados, dos aforros da xente, porque a banca non ten fin, o nivel de usura da banca internacional quedou demostrado dende Lehman Brothers a todas as quiebras económicas da banca, e agora tocalle o turno ás caixas. Por lo tanto, para nós, o principal é intentar definir cal é o papel xurídico das caixas. Para nós, a fusión que se plantexa en moitos sitios, a fusión que se plantexa no caso de Galicia, non é en sí o debate. Para nós o debate teria que ser se vai a servir esa fusión para que nós, como cidadáns, teñamos acceso ao que, como Esquerda Unida defendemos, que é unha banca pública, 100% pública, no sentido de que supere incluso o nivel público que teñen as caixas, non? É un debate central, é un debate que non se vai a poner en riba da mesa, porque para nós sería desmontar dende a base o sistema financiero que levou a crise, que levou a precariedade e que incluso afoga a moitas empresas, non? Hai moita xente que se pregunta aínda hoxe en día por que esa defensa deste modelo de caixas actual, cando para un traballador que se queda en paro non creo que haxa unha caixa que lle condone o pago de hipoteca, cando un traballador se queda non pode pagar determinados créditos bancarios, as caixas actúan exactamente igual que os bancos. Ese é o principal problema. As caixas xogaron nestes últimos 20 anos a ser pequenos bancos. Nos poñemos sempre o caso de Caixa Nova, que é unha caixa que parece que ahora hai que defender a capa e espada porque o modelo de Caixa Nova dá 60 millóns, 70 millóns anais a obra social, pero o Pocero son un ano deulle créditos por valor de 90 millóns de euros para que construíran, se seña, vivendas que logo foi incapaz de pagar e que ahora Caixa Nova ten que comelas. É dicir, as caixas xogaron lamentablemente o mesmo xogo que xogou a banca privada, non? Eso, cando as caixas se definen como sen afán de lucro, a nós nos preocupa radicalmente que non se plantexara un modelo de caixa pública e agora estamos atendendo a intereses particulares. O debate é certo que nos atinxe a todos, a realidade de que unha caixa forte é unha caixa
tamén que teña capacidade de crédito ás empresas que están afogadas por pólizas para incluso por poder pagar as nóminas. A todos nos interesan as caixas, pero que o debate que se está poñendo no riba da mesa é un debate personalista de quen vai a ser quen encabece a nova caixa. Eso para nós é denigrante cando temos unha situación non só dos traballadores, senón incluso das empresas, que o que están pedindo é onde se foron os miles de millóns que foron as caixas en base ao FROD, porque non están chegando en base a crédito, nin a ciudadanía, nin as empresas, non? O debate de hoxe, por exemplo, de onte, sobre a fusión da Caixa, pois a nos parece cando menos ridículo que se este plantexando quen é o director xeral, quen se queda no sillón grande, quen se queda no sillón pequeno. Nos estamos por fusión das caixas no sentido de que sirvan para facer un sistema de banca pública. Eu, por exemplo, que vivín laboralmente todo o proceso de Caja Castilla-La Mancha, é un exemplo de mala fusión de caixas, 4 caixas policiais que se fusionan, que ninguna diputación, ninguna, a de Toledo e Ciudad Real, son incapaces de poñerse de acordo quen eran os órganos de dirección e se cuadruplicaron os organismos das caixas. Para nós, se fusionan dúas caixas e se manteñen 2 directores de informática, 2 directores de explotación, 2 directores de marketing, estaremos errando no proceso, non? Por lo tanto, a fusión ten que ser real, coas competencias reais, independentemente de onde este a sede, ten que optimizarse os recursos que vai a necesitar ese novo modelo bancario, pero que real tamén é que ten que servir para algo público. Os beneficios das caixas só o 17 ou 18% acaba repercutindo nesa famosa obra social, e a moita desa obra social é de incluso discutible utilidade pública ou incluso de interés cultural. Pero hubo miles e miles de beneficios do sector do ladrillo nos últimos anos. Nos últimos exercicios as caixas daban en torno a un 20 ou un 30% de beneficios só do sector do ladrillo, o que explica tamén que as caixas se puseron a xogar nese sistema tamén de especulación que hoxe ten collido, como decimos nos polos machos, a unha parte importante da población. Por lo tanto, o principal é unha lei de caixas que defina que é unha caixa privada e que é unha caixa pública, que é un banco privado, que é un banco público. O banco público e a caixa privada é algo completamente diferente. Temos que intentar que a lei primeiro defina eso e a partir de aí plantexémonos se a sede está en Vigo, en Madrid, en Compostela, en Logroño ou donde sexa, pero é unha oportunidade para sacar do sector financiero, para sacar do sector do crédito, que lamentablemente é o que temos que asistir unha parte importante da población, é o momento de sacar do sistema de crédito, do sistema financiero, a esa xente que provocou esta crisis que está arrastrando a miles de persoas ao paro, a exclusión social, e que está radicalmente en contra do que debería de ser unha sociedade de crédito non lucrativa como se definen as caixas, non? Por lo tanto, he visto o nivel de debate que se está producindo non só aquí, senón en Cajasur tamén está un debate parecido por se a Iglesia sigue controlando a caixa ou non. Nos pensamos que o debate ten que ser sobre o modelo de sistema financiero e que non debería de ser sobre quen ocupa, digamos, os mesmos problemas que teñen as caixas de liquidez, de morosidade, trasladadas a unha caixa máis grande. Nos para eso, pois digamos que non ten continuidade de solución, non? E tamén outra cousa que decimos é que o sistema financiero ten que estar armonizado en todo o Estado. Non serviría de nada bancos en Galicia con unha tipoloxía, bancos en Castela-La Mancha con unha tipoloxía, bancos en León, porque ao final as empresas estarían índose aos sitios onde habría unha competencia entre elas, a ver quen dá menos créditos, a ver quen dá máis facilidades. Hai que armonizar ese sistema, non? Ben nun modelo de banca pública confederal, ou ben empezar a traballar en artellar fórmulas de crédito como se día é o ICO, para que se xa realmente os únicos que poidan prestar o tecido industrial sean bancos públicos e non privados. É dicir, o ICO sexa realmente, cando unha empresa non ten cuartos para pagar nóminas, ten que ir a unha póliza privada, a un banco privado, pois que somente eso, legalmente, esa figura, só poda facela unha banca pública, non? É un debate que está na rúa, pero pouco para o resumen, porque creo que as outras forzas seguramente aportan unha visión da participación no proceso de fusión. Nos pensamos que o problema non son a fusión, senón que é o problema do modelo que teñen que ter as caixas de aforros, que para nós son exactamente iguales que bancos, salvo coa salvedade da obra social. É un error porque as caixas no seu origen e no seu desenrolo poden ser perfectamente, definirse perfectamente como entidades en afán de lucro. Gracias.